Ola, moi boas, como cada semana damos a benvida a unha nova edición de Informar, na que lle falaremos do éxito da 17ª edición da Feira Conxemar. Estaremos tamén no Grove para darlles conta do acontecido na Festa do Marisco e falaremos da visita a Galicia dunha delegación de pescadores do Salvador. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Éxitos sen precedentes de Conxemar. A Feira Internacional de Produtos do Mar Conxelados, celebrada en Vigo, volveu poñer de relevancia o peso estratégico da comunidade no sector. As capturas de navalla, ameixa e percebe manteñen os prezos nestas semanas de transición, proporcionando aos mariscadores da Guiño uns ingresos semanais considerables. Unha delegación de pescadores do Salvador visita estes días Galicia co obxectivo de coñecer as prácticas de pesca e acuicultura sostible da nosa zona. Preto de 30.000 persoas pasaron estes días pola Feira de Produtos Conxelados do Mar Conxemar, celebrada en Vigo. En total foron máis de 500 empresas de 40 países as que participaron no evento. Vigo converteuse un ano máis na capital mundial da pesca coa celebración da 17ª edición de Conxemar. Por esta feira, que a día de hoxe é un dos principais referentes no sector de produtos do mar conxelados, pasaron máis de 30.000 visitantes que puideron achegarse á oferta das máis de 500 empresas participantes. Firmas procedentes de 40 países aproveitaron este escaparate para presentar as súas principais novidades. No recinto, cunha superficie de 33.000 metros cadrados, houbo tamén oco para a presenza con 8 empresas da comarca, entre elas Congalsa, líder no sector de precociñados de produtos pesqueiros, que ven de lanzar ao mercado dúas novas liñas de produto. Ademais do conselleiro de Economía, Francisco Conde, tamén o presidente da Xunta visitou a feira. Alberto Núñez Feijóo destacou o peso estratégico deste sector en Galicia, que supón o 60% do mercado español. El mercado exterior de nuestros productos ha superado las 210.000 toneladas, con un valor económico que supera también los 363 millones de euros. Son unas cifras que pudieran necesitar un contraste, pero si las queremos traducir, es aproximadamente el 50% del volumen de exportaciones de España en preparados, conservas y semiconservas, y es casi el 60% del valor económico de las exportaciones de España en estos sectores. Por tanto, ocupamos el 60% del mercado español, siendo el mercado español uno de los mercados más importantes a efectos de la Unión Europea. Estes datos animan a Administración a dotar o sector de novos fondos para ampliar e mellorar a súa capacidade exportadora de cara ao futuro. Quiero decirles que vamos a seguir trabajando. Se está recuperando el consumo nacional, eso es una muy buena noticia, pero creo que sería un error no seguir ampliando nuestras capacidades exportadoras. Sería un error no seguir internacionalizándonos y por eso lo vamos a seguir haciendo. Y aquí encontramos el mejor escaparate, y el mejor escaparate es Conxemar. Tenemos fondos europeos para el próximo periodo 2016-2020. Y en el horizonte del 20, los fondos europeos que tenemos destinados para este sector están en los entornos de 200 millones de euros. O importante pulo desta feira, que cada ano vai a máis, fixo que os participantes demandaran a habilitación de 5.000 metros cadrados máis de cara á vindeira edición.
Achegámonos agora ata a confraría de Aguiño, onde os produtores, á espera da campaña forte do Percebe, van tirando coa captura de outras especies como a ameixa ou a navalla. Finalizada a tempada estival e a espera da campaña do Nadal, a confraría de Aguiño estira este período intermedio diversificando artes e capturas. Ademais da pesca, o marisqueo está a supoñer unha actividade importante que permite aos produtores obter un xornal. Percebe, ameixa e navalla son as especies máis rendibles. Estamos nos dedicando máis ben, ademais dos que andan a pescar todo o ano, aqueles que andan a pescar a liña e os aparellos, pois o que nos estamos dedicando a maioría son ou a percebe ou tamén a ameixa ou a navalla. Turnamos según o que teña os permisos e máis despois según o que lle conveña máis ir a unha arte alternativa ou outra. Por exemplo, a ameixa estamos nunha zona que xa levamos uns 3 meses ou 3 e pico traballando aí na zona de Sálvora e, bueno, ainda se está capturando algo da ameixa, sobre todo roja. E o precio non é que asude moito, pero non baixou esta temporada de 7 euros, entón sempre vamos tirando. A navalla tamén están traballando aí na playa e o tope van no collendo, entón asuda día a día, a semana a facer unha semana máis ou menos que compense. Aínda que as cotizacións son bastante boas, nada teñen que ver coas agardadas a partir do mes de novembro, cando a apertura da zona norte pro Percebe e a proximidade do Nadal incrementa notablemente os prezos do marisco. Contamos o do Percebe que abriremos seguramente como todos os anos, principios, mediados de novembro, e entonces claro, estes 3 meses son algo que ao final ao cabo do ano son o que te axuda a levantar o ano. Dámoslle conta agora das próximas actuacións que ten proxectado Portos de Galicia en varios peiraos da provincia de Pontevedra. As anunciaba José Juan Durán nunha recente visita a Poio. Portos de Galicia proxecta ordenar un polígono de 20 fondeos no porto de Raxó para reorganizar as embarcacións. É unha das actuacións que o ente ten en marcha nos peiraos de Poio. O inicio da obra está pendente do informe preceptivo de Portos. Está pendente de emitir su informe correspondiente, o informe preceptivo de Portos de Galicia, xa está, digamos, emitido o de costas. As que se acaban de comezar son as obras de construción da ponte de Covelo. En mes e medio deberían estar concluídas sempre que as condicións meteorolóxicas o permitan. Pola súa banda no Porto de Campelo, Portos de Galicia informou ás confrarías que o material que se extraeu da dragaxe pode empregarse para rexenerar. O que a fase de caracterización dos materiales está concluída. Son materiales clasificados como de grupo A. Eso quere decir, e iso falaremos ca cofradía, si eles desexan que o material extraído se utilice para rexenerar é apto, ese análisis dá apto o material a extraer. Tamén en Campelo se proxecta a instalación de entre 12 e 15 contedores que servirán de almacén. A obra xa está contratada, polo que se prevé que nas próximas semanas os contedores queden instalados. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Durante 10 días, unha delegación de pescadores procedente do Salvador visitará Galicia para coñecer as nosas prácticas sostibles de pesca e acuicultura. Como sabemos, pues Galicia, digamos, es como la meca de la pesca, ¿verdad? En ese sentido, pues, ya que nosotros trabajamos en El Salvador en estos temas, pues, hemos querido venir aquí a conocer, digamos, esta experiencia. Eles son algúns dos beneficiarios dun proxecto de cooperación o desenvolvemento que financia a Xunta de Galicia. Un proxecto no que a Asamblea de Cooperación pola Paz trata de que as comunidades que se viron desprazadas tralo conflicto armado que o país viviu nos anos 90 poidan sair adiante cos seus propios medios de producción e que o fagan dunha maneira sostible. Cuando vemos pues la realidad de la pesca en El Salvador, pues, y vemos lo que aquí hay en Galicia, pues decimos que quizás nosotros estamos atrasados quizás unos 60 años o 70 años. Imagínate, se pesca a mano, las redes se jalan pura mano, o sea, y es bien más riesgosa, bien arriesgada. Tras unha visita a Conxemar e as redeiras de Aguarda, a súa segunda xornada de xira comezaba polo Instituto Galego de Formación en Acuicultura da Illa de Arousa. Si nosotros tuviéramos una escuelita de esta, nuestro país evolucionar, teniendo unos jóvenes acá las técnicas
y llevar esas técnicas y las prácticas, nosotros tuvíamos riqueza. Coñecer os procedementos de depuración do marisco, as posibilidades de negocio que teñen incluso fora da alimentación, visitar unha batea, ver os mercados e as lonxas das principais vilas de Galicia e falar con agrupacións de pescadores, mariscadoras e armadores, unha completa axenda de traballo coa que coller ideas que poidan aplicar no Salvador para o desenvolvemento do seu país. Tempo agora para o noso apartado das breves. O Porto de Ribeira segue á cabeza das descargas de peixe fresco en toda a comunidade. No que levamos de ano descargaronse na rula ribeirense máis de 19 millóns de kilos, 2 máis que en Burela, que ocupa o segundo posto, seguido de Celeiro con 10 millóns. O informe de xestión de portos revela que en toda Galicia rexistrouse un incremento interanual de preto do 12%, aumentando ata 158 millóns de euros a facturación en primeira venda. A marxe das descargas de fresco, compre destacar a importante suba de túnidos conxelados no Peirao da Pobra, cun aumento do 37,5%. A marca de calidade Pesca de Rías certifica o 42% da pesca fresca artesanal galega. Así o trasladou o secretario xeral do Mar, Juan Maneiro, en comparecencia parlamentaria. Na súa intervención referiuse á obriga de identificar as subzonas de captura no etiquetado, que supón unha maior desinformación para o consumidor, o identificar a zona 8ª C como Golfo de Vizcaya Sur e a 9ª A como Augas Portuguesas Leste. Para evitar o prexuízo que esta denominación causaría ao sector galego, a Xunta ten iniciado unha serie de xestións en colaboración co Goberno do Estado para manifestar a súa oposición a esta norma europea. Finalizado o prazo de presentación de ofertas, ningunha empresa concorreu ao concurso para facerse coa xestión da nova lonxa de Ribeira. Así as cousas, semella que será o Concello o que terá que asumir novamente o servizo, tal e como ven facendo na actualidade. Sen embargo, sería preciso conseguir unha rebaixa dos 200.000 euros anuais que debería aboar a Portos de Galicia segundo o canon fixado polo ente autonómico. De non chegar a acordo, mesmo cabería a posibilidade de que Portos asumira a xestión directa. Os usuarios da nova rula agardan que esta situación non demore os prazos para a entrada en servizo da nova lonxa, que debería estar operativa a primeiros do próximo ano. Pois despedimos o noso informar desta semana dende o Grove, onde estes días estáse a celebrar a festa do marisco. Tan só nos queda lembrarlles que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. De maravilla, esto es maravilla. Venimos de lejos, venimos de Cartagena y esto es maravilloso, precioso. Y vendremos mañana porque ya estamos controlando todo cómo funciona esto y mañana llegaremos a cargar. Venimos de Valencia y hemos venido a las vacaciones aquí. Y nos hemos encontrado con la feria y hemos decidido venir. Pues muy buena, además es la primera vez que venimos, somos de La Rioja y bien, nos está pareciendo una cosa muy bonita, muy diferente. Hombre, no es el primer año que venimos, ni el segundo, ni el tercero, o sea que venimos ya hace varios años. 52 anos de traxectoria dun evento gastronómico e cultural que pon en valor o traballo de mariñeiros e mariscadores e que aposta polo mellor produto vendido a prezos populares. Ya tomamos mejillones, tomamos ostras, berberechos, el pulpo que está buenísimo, y unas tamburiñas. Las almejas y las navajas. Al precio, en relación calidad-precio, bien. Muy bien, eso sí. No lo hemos encontrado excesivo. Medio centenar de clases de peixes, cefalópodos, crustáceos e bivalvos que serán repartidos en centos de miles de racións preparadas na propia carpa. Cociña en vivo, concursos, concertos ou exhibicións acompañan o gran protagonista destes 13 días de festa, un marisco galego que non deixa indiferentes a locais e turistas. Buenísimo y que a mí el marisco me encanta. As cousas do Grove son inmellorables. Hombre, el año que viene vengo otra vez. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.